Isto é o que a Galiza interior necesita. Estas palabras foron as que dixo o señor conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria ao alcalde desta cidade cando foi a trasladarlle ao que o Pleno aprobara a moción con respecto a esas Mercedes. Dixo que lle sorprendía que a cidade de Lugo pudera non entender como se estaban creando centros integrados de formación profesional cando realmente era o que o interior de Galiza estaba pedindo e necesitando, non? A vez, o Politécnico, que fai 2 anos, convertiuse en centro integrado, tivo unha baixada nos seus gastos que aporta nos orzamentos de gasto de mantenimento do 12%. Entón, moi ben, non cadran as cousas, non? Como por un lado nos están dicindo que é o que necesitamos e por outro lado están quitando os cartos, non? Nos pensamos que isto claramente, o tema ahora do Instituto das Mercedes, é un tema que xa estaba traballado en Santiago desde fai 3 ou 4 anos, que é todo un paquete onde van X centros. Aí logo van a tocar a máis, non solamente vai ser as Mercedes, vai ser Monforte probablemente, que esta vez Salvou, Sarria, Vilalba, varios, non? Que claro, esa é a política. A Galiza interior necesita centros de FP porque que queremos que os nosos fillos e fillas estudien eso e tal, non, que vayan ao estranxeiro a traballar, porque aquí, como lle dixemos desde as AMPAs ao xefe territorial, por moitas prazas que se creen, se non hai industria para que esa xente traballe, malamente vamos a poder salir, non? Dicimos, polo tanto, que hai unha folla de ruta marcada e que van a ir caendo un centro tras outro. Tamén o decimos porque o que está claro é que dende Santiago non se tivo nada en conta a cidade de Lugo cando se toma esta decisión, porque para máis desgracia, digamos, toca unha zona onde nestes momentos hai un só instituto, unha zona das máis novas en xente e en pequenos, con un índice de natalidade e un índice de ocupación de nenos en idade e nenas en idade escolar importante, con crecimento. Eso se estaba vendo tanto nos colexios que mantiñan, estaban empezando a manter a este instituto, como no propio instituto, que leva 3 anos, que pasou dunha línea e con dificultade a ter que baremar, que decir, ten 2 líneas e queda xente fora. Isto pasou tamén en centros de primaria e agora estaba pasando aquí. O problema tamén é máis grave porque o alumnado desa zona vai ter que desplazarse a centros limítrofes que quedan ao doble de distancia do que quedaba o instituto, como mínimo, para a maioría da xente que ocupaba ese espacio. E con que tamén conleva que os centros a donde pretenden leválos son centros que xa teñen serios problemas, sobre todo este no que estamos, os Ollos Grandes, ou o Lucus, que temos aquí. Caso de San Xillao, en estes momentos non, pero, desde logo, tamén é unha zona a que colle o Sagrado Corazón, por exemplo, e toda esta zona de Fontiñas e mesmo Montero Ríos, que tamén hai xente de por alá, co cual é un problema importante. Por iso decimos que realmente non se tivo en consideración a esta cidade, co grave que isto é, non? O ninguneo ao que estamos tal e que tamén comentou ao principio Antón. Por outro lado, foi unha medida totalmente autoritaria e oscurantista. E decimos isto porque o 18 de febreiro estivo o conselleiro Héctor Xeral
profesional, altos cargos, bueno, para felicitar o Instituto por o premio dos moitos que ten levado, premios que son en colaboración e estreita traballo entre profesorado de ciclos, profesorado de ESO, alumnado, que tamén hai, e incluso personal non docente que ten. Isto dá tamén a visión de comunidade educativa que estaba funcionando, cohesionada, e que cada vez eu creo que tería máis, ou que terá máis éxitos. Pois eso, esteve aí, felicitou ao centro, foi ás clases de ESO, felicitou aos nosos fillos e fillas, dicíndolle que ben, que instituto máis bonito tiñan, que tal. Un mes despois exactamente, estaban notificándolle a dirección do centro, o 18 de marzo, que iba a ser un centro integrado. O 21 aproban un consello da Xunta e o 25, o luns, sale no dolo publicado. É dicir, por eso decimos que foi autoritario e totalmente oscurantista o tema. Nos ante isto estamos loitando por moitas razóns, porque defendemos un ensino público de calidade, porque defendemos un instituto na zona sur de Lugo, porque defendemos un proxecto educativo que creemos que era, claro que non é perfecto, non é nada perfecto, pero é lo mellor, eu creo que hai por aquí. E bueno, que eso, que pases de felicitar algo a destruílo, a desintegralo, como decimos nós, pois é triste. Por outro lado, xa un pouco, bueno, empezamos ahora a dar novedades, empezamos ahora unha campaña onte co lema temos nome, temos cara, porque tamén decimos que a comunidade educativa, os nosos fillos e fillas, o profesorado, están sendo tratados como números, como estadísticas, e non como persoas. Persoas con dereitos e con criterios. Os máis pequeniños, como decía alguén, son persoas, non? E saben o que está pasando, non? Entón, empezamos esta campaña na que se lleva a mandar o xefe territorial a cara dos nosos fillos e fillas, dicindo que eles queren estudiar en ese instituto, e nós, como pais, dicindo que foi o instituto que escollimos e o instituto no que queremos ir, non? E, bueno, eu de momento non vou comentar nada máis, vou deixar que falen outros e depois entrar no coloquio, pois, porque creo que é un tema que está salindo bastante na prensa e nos medios, e, bueno, que todos temos un pouco de coñecemento, probablemente despois as intervencións e as máis. Vamos a, eso sí, tedelo moi claro, a cidade de Lugo, que vamos a estar peleando hasta conseguir que isto se volva atrás e que non van a contentarnos con adiantarnos a admisión en outros centros e garantizarnos que vamos a ter preferencias e non sei que, non sei canto, o sea, que incumplen cando queren prazos para, en teoría, beneficiarnos, pero creo que é para calarnos, para dividir as familias, e o profesorado hoxe en día non sabe onde vai a ir o próximo curso, e os interinos, que isto tamén é unha medida económica, está claro, o sea, non saben tampouco que vai ser deles, non? E, bueno, pasamos ao próximo e seguimos despois falando.